Da mesma maneira que viaxando por outras terras acabamos sabendo mellor como é a nosa, así tamén vendo como son outras linguas podemos coñecer mellor a nosa. A semellanza e o contraste axúdannos a percibir mellor o noso propio perfil. Xa vimos que os grupos iniciais latinos PL, CL e FL daban en galego e en portugués che, cousa que non sucedía noutras linguas irmás. Ben, pois hoxe imos ver que acontece co grupo CT no interior de palabra. A palabra latina lacte dá en galego e en portugués leite, en asturleonés lleite ou lleche, en castelán leche, en catalán llet, en occitano lach, en francés lait e en italiano latte. É dicir, galegos, portugueses e franceses convertémolo en IT, pero a vogal anterior pode cambiar. Leite, feito, fronte a le, fe. Asturleonés, castelán e occitano convérteno en che. O catalán redúceo a t e o italiano fai unha asimilación de consoantes, t, t. Visto isto, xa entendemos a serie. Nocte, noite, noite, nueite, nueche, noche, nit, nuech, nuit, notte. Factum, feito, feito, feitu, fechu, hecho, fet, fach, fe, fatto. Unha vez máis, galego e portugués teñen o mesmo resultado, cousa sabida. E se imos a París ou a Roma e vemos autobuses que poñen Paris la nuit ou Roma di notte, xa sabemos que se dedican a levar aos turistas de noite a ver os monumentos iluminados. E se en Valencia falan de la nit del foc, cando queiman as fallas, xa sabemos que é a noite do fogo, ou mellor, do lume, coma cando nós falamos da noite de San Xoán. Sermos galegos é unha forma orixinal de sermos latinos. Ben falado. O que fala moi alto dise que... Berra. Berra. A primeira comida do día. Almorzo. Mulleres que fan bruxería. Bruxas. Ves como sabes? Ves como sabes? Xa viron que o noso feito corresponde ao asturleonés fechu, ao castelán hecho e ao catalán fet. A locución adverbial máis coñecida do galego é a feito, que tamén se di a eito, e significa todo seguido, sen deixar nada, sen saltar nada. Por iso decimos a grade leva todos os terróns a eito. Por raro que lles pareza, os casteláns calcaron esta expresión galega e dicían a hecho co mesmo significado que nós decimos a feito, e dixérono ata principios do século XVII. Pero a nosa expresión aínda ten outros significados. Significa por todas partes, en abundancia. Con tomates na cociña fanse milagres a feito. Ou, se rega San Bieito, regan todos os santos a feito. Detrás do noso feito está o latín factum, co seu grupo CT. Do mesmo xeito que detrás do noso treito está o latín tractum, que dá en castelán trecho e en catalán tret. Por iso, do dito ao feito hai moito treito. Abur.